Colexio de Educación Infantil e Primaria de Quiroga foi o primeiro en abrir as festas de Entroido e fixo recuperando o Entroido choqueiro, coa figura do touro e o toureiro de Bendilló. Para elo, os nenos e nenas disfrazáronse con roupa e atavíos que atoparon pola casa, como se facía antigamente. Nas instalacións do pabillón municipal celebraron unha festa aberta a pais e familiares, na que non faltou a música nin a figura do touro e o toureiro. Fiel á tradición, o disfrace de touro que sostiña un somozo estaba feito cun armazón de madeira, recuberto por unha tea de cores, da que sobresaían os afiados e feros cornos do animal, perseguindo a todas as persoas que se atopaban no seu recorrido. Os nenos e nenas da escola infantil A Galiña Azul desfrutaron da súa festa particular. Os pequerrechos disfrazáronse de bombeiros e, armados de extintores, apagaron todos os lumes que aparecían no centro educativo. Non foi tarefa fácil que os pequenos bombeiros se organizasen na preparación do equipo e na extinción dos incendios, como os profesionais deste sector, pero finalmente conseguírono. Unha animada festa de Entroido que serviu de gran entretemento para a vintena de nenos e nenas que acoden a este centro educativo. E animada festa tamén a que o Concello de Quiroga organizou para todos os nenos e nenas o luns de Entroido. Unha merenda chea de larpeiradas e a música do DJ Mitchell recibían a dúcias de nenos e nenas nunhas festas na que o colorido dos disfraces, as risas, os xogos e os bailes enchían o recinto. A concelleira de Educación, Maite Pérez Grau, encargábase de prepararlles a rica merenda aos nenos e nenas, que tamén recibían a visita do concelleiro de Xuventude, Luís Manuel Arias. Durante máis de 2 horas, os protagonistas da festa desfrutaron da diversión que o Entroido trae á vida dos máis pequenos da casa. E para os máis maiores, o Centro Social celebrou o martes de Entroido. Preto dun 100 de socios e socias participaron nunha merenda típica destas datas, con chocolate e orellas, en a que tamén participaba o alcalde de Quiroga, José Luís Rivera, e o concelleiro de Servizos Sociais, Xosé Manuel Fernández. Así mesmo, os usuarios do centro de día de A Ribeira tamén desfrutaron destes doces típicos do Entroido, acompañados de chocolate. O Entroido quirogués remataba co desfile de comparsas que non se puido levar a cabo o domingo de Entroido polo mal tempo, pero que se celebrou a semana seguinte cun gran acerto en canto ás condicións climatolóxicas e a participación. Máis de 300 persoas encheron de música e colorido o concurso desfile de comparsas de Entroido, que se celebraba nunha soleada tarde na que centos de persoas saíron a disfrutar da xornada. O desfile saía dende a Rúa das Piscinas para percorrer a Rúa Real ata a Casa Consistorial onde remataban. O orde no que saía cada comparsa viña marcado por un sorteo realizado previamente. Durante o recorrido que abría a charanga Europa, cada comparsa despregou a súa mellor actuación para que os membros do xurado a cualificase o mellor posible. O xurado estaba composto por representantes das comparsas participantes que se encargaron de valorar a cada comparsa menos a que representaban, valorando a orixinalidade dos disfraces, a coreografía, a escenografía, a elaboración de vestiario e a elaboración da carroza. O remate do desfile e tras a deliberación do xurado chegou o momento de saber o nome dos gañadores. Repartíronse máis de 2.300 euros. Todas as comparsas participantes recibiron 100 euros, pero o xurado otorgoulle o primeiro premio na modalidade de disfraz individual a King Kong. En canto ás comparsas, en terceiro lugar quedou o Lago dos Cisnes, en segundo lugar Mavilandia, e a gañadora do desfile deste ano foi Campo da Feira. A xornada remataba cunha festa de disfraces diante da Casa Consistorial, animada pola charanga Europa e cunha invitación a chocolate con churros para os asistentes.